cuando me falas, a tarde para relucir, de la noche cuando te calas, y otra vez voy a dormir. Dende Nova ya dira ten moi claro que o dela é a canción. O seu paso polo reality de La Voz supuxo un novo pulo na súa carreira que segue a medrar ca publicación de Galicia o noso xeito, o seu novo traballo a dúo con Hugo Torreiro. Esta vedresa desexa que non esquezamos o privilexio que supón ter unha lingua propia. Un privilexio, poder ter unha lingua propia na que falar, na que expresarte, na que cantar, bueno, en fin, todo en xeral, pues, é un verdadeiro privilexio. A maior parte da miña carreira, porque eu empecéi a miña carreira, pois, en Galicia, é verdad que fun un programa de televisión nacional, pero logo, pois, saquei un disco en galego, ahora mismo estou facendo música en galego e a miña carreira está se centrando sobre todo en Galicia. Teño un proxecto que despois é en castelán un pouco máis aberto, pero é o principal, o fundamental neste momento na miña carreira. Que non se perda, que a xente non deixe de falala, porque ter unha lingua propia non o valoramos, pero é algo moi importante, que dá unha personalidade e ademais que se aprendes dúas linguas de cuna, sempre tes máis facilidade para aprender unha terceira, unha cuarta. Entón, un desexo que perdure por sempre no tempo.